Buenos días a todos e a todas. Damos comezo a esta sesión extraordinaria urxente do Pleno co primeiro punto da orde do día, que é ratificar a urxencia da sesión. Toni. Sí, bo día. A urxencia ben determinada pola necesidade de modificar un anexo a solicitude da Dirección Xeral de Telecomunicacións ao respecto da modificación puntual no ámbito da Canle 4 para que nos sentamos na parcela da cooperativa. O normal, o mes pasado xa non, a finais de xullo aprobamos inicialmente a modificación puntual e se envía a documentación aos diferentes organismos para que faigan os seus informes sectoriais. O normal é que eses organismos informen e pidan ou soliciten determinados cambios na documentación. Iso é o que sucede ordinariamente. E esos cambios se incorporen ao documento para a fase de aprobación provisional. Neste caso, pois a Dirección Xeral de Telecomunicacións o que pide é que, digamos, os cambios que se solicitan se faigan con carácter inmediato e, polo tanto, procede a aprobación plenaria para incorporalo ao expediente. Ben, votamos entonces a urxencia. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que é a aprobación da modificación da memoria e do anexo 8 do texto aprobado inicialmente da modificación puntual das normas subsidiarias municipais no ámbito da Canle 4 para adaptalos aos requerimentos da Dirección Xeral de Telecomunicacións e Tecnoloxías da Información. Ben, como decía, o pasado 26 de xullo aprobamos inicialmente neste salón de plenos a modificación puntual de normas do ámbito da Canle 4 no que respecta a parcela da cooperativa de vivendas que se pretende promover ali. Efectivamente, xa naquel pleno se explicaron unha serie de cuestións que, entendo que procede a aclarar algunha, porque se está trasladando unha serie de informacións ao respecto á veciñanza que non son de todo correctos, cando menos interpretables, e en algún caso son falsas. Quero recordar aquí, como xa se dixo naquela ocasión, que o feito de que se promova un cambio urbanístico nunha parcela, neste caso para promover unha cooperativa de vivendas, pois non quita edificabilidade ou non quita dereitos aos que poidan ter outros veciños noutras zonas do pueblo. Sei que me consta que se está trasladando que, digamos, a edificabilidade que se poña ou que se obteña como resultante desta modificación normativa nesa parcela, pois pode restar dereitos a outros veciños. Quero aclarar perfectamente, xa o dixen naquel momento, que non é verdade. É dicir, digamos, o que se utiliza aquí para dotar de edificabilidade esa parcela é unha opción que permite o reglamento da Lei do Solo en base ao incremento do 10% sobre o parque de vivendas existente. O cálculo sobre as vivendas existentes que hai neste concello, se non recordo mal, eran ao redor de 4.300 e, polo tanto, o 10% de 4.300 son 430 vivendas nas que se podería incrementar a edificabilidade non só nesa parcela, sino noutras zonas do pobo. Polo tanto, se podemos incrementar en 430 vivendas e aquí se van a utilizar ao redor de 100, pois todavía quedaría incremento de parque de vivendas suficiente noutras zonas, sempre cando haxa interese ou iniciativa privada para promovelas, pero en calquera caso non é certo que a edificabilidade que se poña nesa parcela se está reducindo de outras zonas ou que se está quitando a outros veciños. Eu non entendo por que se utiliza ou se fan ou se trasladan ese tipo de informacións, porque entendo que o único que se fai é perjudicar ou se pode perjudicar un proxecto que, cando menos este equipo de goberno entende que é interesante para o povo, e así o manifestamos e así o referendamos con o noso voto. Tamén se está trasladando que o Concello con esta operación, ou se con esta operación ou de calquera outra maneira, eliminou os suelos urbanizables, as bolsas de suelo urbanizable que existían e que se diseñaron na modificación nas normas subsidiarias que están vixentes neste Concello desde o ano 85. Hai que decir tamén que esa información é completamente falsa. Xa se falou aquí tamén neste salón de plenos en algunha ocasión. É certo que esas bolsas de suelo urbanizable agora teñen a consideración de rústico, pero non é o Concello, digamos, quen fai ese cambio normativo. É a Lei do Suelo da Xunta de Galicia do ano 2016 a que
establece na súa disposición transitoria primeira, me parece que na adicional primeira, que os suelos urbanizables non delimitados, é dicir, aqueles que non se desarrollaron ao longo do tempo, pois pasan a ter aos efectos da Lei do Solo a consideración de rústicos. Isto é certo, e esta Lei do Solo da Xunta de Galicia non o fai o Concello. Entendemos, este Concello tampouco está de acordo con esa disposición adicional e, evidentemente, a capacidade normativa urbanística que ten o Concello está utilizando no desarrollo ou no diseño do pexón que está facendo. E, evidentemente, nosotros, como se fixo sempre nas fases de recollida de información cos veciños nas diferentes zonas, temos o compromiso cos veciños desas diferentes zonas, e o dixemos non agora, sino xa fai anos, que manter eses suelos urbanizables, pero con un diseño, neste caso, de facer polígonos máis pequenos que permitan o seu desenvolvimento, porque, como sabemos da diagnose que hai das normas subsidiarias actuais, esas bolsas de suelo eran tan grandes que fixeron inviable o seu desenvolvimento, e, polo tanto, este Concello que vai facer é correxir o que fixo a Xunta, convertindo esos suelos urbanizables en rústicos, os vamos a poñer outra vez urbanizables, pero, como dixemos desde o minuto 1, cando empezamos a traballar no pexón, facendo polígonos máis pequenos que faigan viable o seu desarrollo. Por lo tanto, non é verdade que o Concello convertira en rústicos suelos urbanizables non delimitados. É outra información que se está trasladando e que é completamente falsa. E, por último, tamén aclarar, porque tamén se está trasladando o tema dos incendios forestais na parcela, que se iso inviabilizan ou invalidan a parcela para poder desenvolvela. É obvio que non. Si é certo que no ano 2012 este Concello, o equipo redactor do pexón, pide a información estadística á Dirección Xeral de Política Forestal sobre as estadísticas dos incendios producidos nos últimos 7 anos, me parece que era, no Concello das Pontes. Esa información se utiliza, evidentemente, con carácter estadístico e para poder diseñar ou protexer determinados ámbitos nos que pudera haber incendios forestais repetitivos ou que teñan unha certa trascendencia medioambiental ou natural ou ecolóxica e que deban ser zonas a protexer cando o Concello, utilizando a súa potestade normativa urbanística, pois entenda que deben protexerse. O que non se pode pensar en ningún momento é que polo feito de que se declare a través da Dirección Xeral de Política Forestal un incendio nunha parcela rústica, eso a convirta urbanísticamente ou invalide ou a convirta en forestal, algo que non foi nunca. Por lo tanto, nese sentido tamén aclarar que porque no trámite ambiental desta modificación puntual si é certo que hai un informe da Dirección Xeral de Política Forestal na que di que aí nesa zona se produxo no ano 2007, me parece que foi, un incendio forestal, e entende que esas hectáreas afectadas pois non deberían formar parte da modificación puntual. Tamén é certo que hai outra, dentro da mesma Consellería de Medio Rural, hai outro informe do outro organismo que di que esa parcela non ten ningún problema. Nosotros, o que temos claro desde o minuto 1, é cando se vai facer calquera operación urbanística ou cando calquer propietario pretende comprar unha parcela para legitimamente poder facer o que se poda legalmente facer na mesma, o que se pide é un informe urbanístico, un certificado urbanístico emitido polo arquitecto municipal, onde ali se dica a categoría de solo e que o que se pode ou non se pode facer ali. Se no 2007 se pide un certificado urbanístico, esa parcela se considera como suelo rústico ordinario. Afectada ten dúas afeccións, unha é a variante Ortigueira, que ten unha afección sectorial por infraestructuras, pola variante Ortigueira, e ten nunha esquiniña unha afección de patrimonio por unha mámoa que antigamente había na zona do campo de fútbol, por ali na esquina superior. Pero non ten ninguna protección forestal, nin ten un uso forestal, nin ten unha protección de augas, ou nin ten unha protección gandeira, e iso, a día de hoxe, é exactamente o mesmo. Se un hoxe pide un certificado urbanístico sobre esa parcela, o arquitecto municipal vai informar exactamente o mesmo que unha parcela un suelo rústico de protección ordinaria, non ten ninguna protección adicional, salvo a afección sectorial que ten pola variante Ortigueira e esta afección nunha esquiniña de patrimonio. Polo tanto, se tuvera algunha protección forestal, pois tamén, evidentemente, o arquitecto certificaría, pero non é así. Entonces, poñer o foco ou pretender
que esa cuestión invalide esta parcela para o proxecto que se pretende, pois tamén entendemos que non axuda nada o proxecto e, además, que non é así. Sabemos que o informe existe e, evidentemente, este Concello, no seu momento, presentou alegacións correspondientes tanto en urbanismo como en medio rural, porque o que está claro, e todos sabemos, ou deberíamos saber todos que estamos aquí sentados, e tamén os veciños, que esa parcela desde os anos 50 do século pasado tuvo unha telleira ali, polo tanto, un uso industrial. Despois esa parcela foi comprada por Endesa e pasou a estar afecta á actividade mineira e, polo tanto, tamén tiña unha actividade, pero en ningún caso tiña unha protección nin uso forestal e, polo tanto, incidir no erro que non é un erro. Cando hai un incendio, según quen vai a apagar ese incendio, pois terá que facer os seus informes. Se hai un incendio que se chama o 112, pois o 112 é o que moviliza os medios. Se neste caso nunha parcela que sabemos que a lei onde está, que está perfectamente aislada por varias vías e está en contacto co solo urbano, pois os bombeiros, os do Parque dos Eiríos, estarían ocupados e mandaron unha brigada forestal. Esa brigada forestal, evidentemente, despois do incendio, fai o seu informe e o envía ao seu departamento, que a nivel estadístico, a efectos estadísticos, o pon como forestal, pero eso non significa nin convirte esa parcela en forestal. Poñendo un pequeno exemplo, como se un día aquí no Parque Municipal, pois un neno con un petardo prendelle el lume ao céspede e ven unha brigada forestal e o apaga, e eso non convirte o Parque Municipal en forestal. Polo tanto, aclarar que esa circunstancia, pois, evidentemente, estamos ahora no trámite no que se deben emitir novos informes e á vista das alegacións que non son inventadas, sino que todos sabemos que nos últimos 70 anos a parcela non tuvo nin por asomo un uso forestal de ningún tipo, senón ao contrario, máis ben un uso industrial, pois é evidente que tendo en conta esas circunstancias, pois os informes deberían de cambiar. Pero en calquera caso trasladalo aquí para evitar confusións ou que a xente se leve a engaño. Polo que nos trae hoxe aquí, como xa dixen, o 26 de xullo aprobamos inicialmente a modificación puntual e se envían a documentación para informe. O 23 de agosto, a Dirección Xeral de Telecomunicacións pide que sobre o anexo 8 da memoria se cambien unha serie de documentacións, unha serie de datos, ou presentar alegacións. Evidentemente, está claro que o que procedía era cambiar a documentación e por iso hoxe aquí temos que aprobar ese cambio. E entón propoño ao Pleno alcanzar o seguinte acordo, que é, en primeiro lugar, aprobar a modificación da memoria anexo 8 do proxecto de modificación puntual das normas do Concello no ámbito da Canle 4. Para os efectos de incorporar o texto da modificación puntual aprobado inicialmente o 26, as indicacións contidas no informe da Dirección Xeral de Telecomunicacións, de data 17 de agosto. E segundo, remitir o texto modificado á Dirección Xeral de Telecomunicacións e Tecnoloxías para os efectos de emisión do informe sectorial que require o artigo 60.8 da Lei 2/2016 do Solo de Galicia. Intervencións. Sí, bueno, nós antes de dar a nosa posición e o noso argumento tamén, queríamos facer algunha pregunta, non? Porque o punto que nos trae hoxe aquí é a aprobación da modificación da memoria e do anexo 8. Non? Pois a nosa pregunta é, a única modificación que se fai é o anexo 8. O resto do texto da memoria non ten ninguna modificación, non? O que se modifica é a parte do texto a que se refire o documento que envía a Dirección Xeral de Telecomunicacións. A Dirección Xeral de Telecomunicacións di que hai que facer unha serie de cambios no texto porque parece que non se axusta á normativa, ou por erro ou por omisión. Entón, o que se nos di é se estamos conformes con ese texto, fagamos alegacións ou directamente fagan os cambios. Entón, entendo que os cambios que se fan son no sentido que pide a Dirección Xeral de Telecomunicacións. Bueno, nos vamos a entender, entón, que só se modifica o anexo 8, non? Un anexo 8 que para nós, a verdade, é que pasara desapercibido, e, entre outras cousas, porque, bueno, no índice que trae a memoria non aparece este anexo 8, chegamos ao anexo 7, nada máis, non? Nin na súa versión actual, na que traedes hoxe a pleno de setembro, nin na versión que xa foi a pleno en maio, non? Ese anexo 8 non aparece mencionado no índice e nós, cando menos, pero pode ser un erro noso, non tiñamos tampouco na documentación dese pleno, non? Solo chegábamos ao anexo 7, baixando a información
da plataforma, non? Bueno, pasousenos desapercibido e, de feito, xa digo, mirando o índice non éramos quen de buscar ese anexo 8, que non sabemos se é que non aparece no índice porque ten que ir aparte ou non aparece no índice por un erro. Se é por un erro, por favor, pois aínda estamos a tempo que se corrixa ese índice en ese documento, non? Bueno, un anexo 8 que hai que modificar, como di o concelleiro, porque o que se enviou en maio imposibilitaría que esta modificación puntual fose para adiante. É dicir, se ese anexo 8 non se modifica, a modificación puntual para recalificar o chan e pasalo a urbano non se podería facer. Estaría impedindo o desenvolvemento da cooperativa, non? E iso non sería porque ninguén vai á contra da cooperativa, senón por un erro grave na documentación que se está a tramitar. Un erro grave que, según o propio Ministerio, incluye pois legislación que está xa desfasada e prohibicións ou limitacións dentro da propia normativa que establece o texto para o desenvolvemento desas telecomunicacións que tamén non están de acordo ca legislación actual, non? Tanto é así que o propio Ministerio vos di que tedes un mes para presentar alegacións ou para modificalo, e en caso de non modificalo, como digo, o informe sería desfavorable, e tal e como di o propio informe que se vos manda de Madrid, dísevos que, en todo caso, se se siguen cometendo esas incorreccións, se o texto sigue estar sin acordo, en desacordo ca legislación actual, pois a modificación puntual non podría ir para adiante, non? Polo tanto, é un erro grave. Nos consideramos que é un erro moi importante, sobre todo cando o que se traslada desde a parte do equipo de goberno é que vos, desde o minuto cero, estades apoiando incondicionalmente este proxecto, non? Bueno, para nós isto ven a validar e a apoiar o noso argumentario que xa fixemos no mes de xullo, non? Nos decíamos que as cousas non se estaban a facer ben. Tanto é así, insisto, que este informe que se recibe e que nos obriga no último minuto, no último segundo, porque o prazo remata hoxe, esperemos que chegue a tempo a Madrid, non? Pois había un erro importante que faría que a modificación non poidera ir para adiante, non? Non seguimos opinando o mesmo, as cousas non se están a facer ben. Se de verdade houbera un interés por este proxecto, por desenvolvelo, pois propostas como a que fixo o BNG en xullo de 2015, cando era o pleno de organización, de constituir unha comisión específica para o proxecto de cooperativa de vivendas na Canle 4, iría para adiante e na votaríades para atrás como a votáchedes, non? Nos entendemos que se houbera esa comisión non estaríamos no punto no que estamos en este momento e probablemente estuvese o tema bastante máis adiantado, non? Pero, bueno, é certo que as cousas non deben de estar moi ben porque o concelleiro de Urbanismo acaba de ocupar a maior parte do seu tempo en responder a posibles alegacións que se poidan presentar ou que se están a presentar nesta fase de exposición pública. Por certo, tamén, nos preguntámoslo na comisión, díxosenos que non había ningún problema procedimentalmente, hoxe vamos a aprobar un texto que modifica ao que está a exposición pública, non? Co cal a xente que está consultando este documento e que ten pois, hasta principios do mes que ven para presentar as súas alegacións, estará consultando un documento que xa non é o definitivo, non? Quero recordar que estamos pola terceira versión dese documento, non? Temos un primeiro documento de xaneiro de 2017, elaborado por persoas que pertenecían ao equipo técnico do Plan Xeral, que desapareceron, tampouco se nos deu moita explicación o porqué, e agora estamos coa segunda versión do documento de maio de 2018, elaborado por outra profesional, non? Que, bueno, cando menos, tuvo erros importantes na redacción deste documento, non? Bueno, decíamos que o Concelleiro de Urbanismo estivo dando contestación a posibles alegacións, non? Porque nós, a verdade é que tampouco as vimos por ningún sitio, non vimos tampouco pois, esas apreciacións
que fai o Concelleiro de Urbanismo, salvo na parte dos lumes, temos que reconocelo, porque nós o sacamos no pleno de xullo, non? Pero no resto non vimos. O único que vimos foi, pois, sí, o titular de prensa do outro día, pois, dunha reunión que se tivo con un colectivo veciñal e donde o Concelleiro de Urbanismo, bueno, pois, sí, que a modificación de Canle 4 non afectará a edificabilidade no resto do municipio. Polo tanto, bueno, pois, si debe de haber algún problema para que a Voz de Galicia teña que sacar este titular, non? Algún problema debe de haber, non? Nos recordamos que no último pleno ordinario solicitamos do equipo de goberno que neste período de alegacións que estaba aberto, o propio Concello fixese un local fixo para unha exposición de toda a modificación e incluso fixera tamén visitas guiadas para explicarlle ás persoas máis directamente afectadas pois como influiría isto nas súas propiedades. En calquera caso, a proposta non foi para adiante, pero vemos que o que se está a facer é ir ás asociacións veciñais. Bueno, pois, se iso é así, e vos dá tempo antes de que remate o período de alegacións, nós xa nos damos por satisfeitos, non? Pero, bueno, de momento creo que só levades unha, non sei se vades ir a máis sitios, e non sei se todos os posibles afectados, cando menos os colindantes coa modificación, están metidos en as asociacións veciñais, non sabemos, non? Pero sí sería interesante, non? Ben, decía o concelleiro que non entendía por que esa propaganda, según él, de que esta modificación iba a limitar, a condicionar, a eliminar a edificabilidade doutras zonas, non? Home, nós podemos lle dar un argumento ao Concelleiro de Urbanismo. Si o Concelleiro de Urbanismo ten boa memoria, que me asinamos que sí, e recorda o documento presentado en maio de 2017, o que se someteu a informe ambiental, por certo, outro dos erros, non? Sométese a un informe ambiental para ir por un procedimento simplificado e ao final a Xunta di, non, procedimento ordinario. Non? Ahora estamos tamén nun último segundo salvando os móveis. Esperemos que ao final de todo sempre teñamos algunha segunda oportunidade. Non? Pois ben, no documento de maio de 2017, que non está en vigor, non é o documento actual, o que facía o Concello era sustituir esa edificabilidade dunha zona por outra. O que facía o Concello era eliminar o urbanizable das Campeiras e trasladalo a esta nova zona. Non? Home, nós xa explicamos que eso, cando menos, podría crear algún descontento. Non? Sobre todo, cando se fixo dunha maneira pouco transparente. Debemos de recordar que, cando menos, este grupo da oposición non tivo coñecimento de esa proposta por parte do Concello. Atopámola ocasionalmente cando a Xunta a publicou na súa web. Non? É dicir, non tuvemos nin siquiera a oportunidade de que o Concello nos convocara a unha comisión e nos explicara ese documento. Claro, se a nós, que estamos neste Concello, non se nos deu esa información e aos propietarios desos terreos non se lles deu esa información, bueno, pois é normal que algunha dúbida poidan sembrar. Evidentemente, os esforzos que ora vades a ter que facer para explicar que eso non é así, baixo o noso punto de vista, están motivados por esa proposta de maio de 2017, que xa digo, non é actual, pero sí figuraba así no documento de maio de 2017, que non foi adiante, entre outras cousas, porque a propia Xunta volo di, no seu informe, eso non era posible porque en ese momento non existía xa o urbanizable das Campeiras, xa era un rústico, pola modificación legal que decía. Logo, se alguén ten dúbidas, nos entendemos que nunha maior parte, nunha porcentaxe elevada, están motivadas polo comportamento, pola actitude, pola forma de actuar do propio grupo de goberno. Se iso fose pois, con maior luz, tapígrafos e poñendo os focos onde os hai que poñer, pois igual non era así, non? Comenta tamén o concelleiro a situación deses urbanizables, do urbanizable do Rego do Campo, dos Chaos e das Campeiras, precisamente, non? Que perden a súa condición de urbanizables pola modificación da Lei do Solo de 2016.
Bueno, naide vai a dicir que non, é así, evidentemente, non? Ora son rústicos, xa non son urbanizables, pero, bueno, tampouco hai que agachar que dende fai 10, 12 anos que está gobernando o PSOE, ese tratamento puidose ter desenvolvido e non afectar a lei do solo, ou puidose ter elaborado xa o plan xeral e tampouco tería afectado a lei a modificación legal. Pero, bueno, con maioría absoluta e en 12 anos, o PSOE non foi quen de facelo. Por lo tanto, algunha responsabilidade tamén terá que ter. Nos entendémolo. Non é só a Xunta, non é só a modificación legal, é tamén a actitude, a forma de actuar e o comportamento do propio grupo de goberno. E máis, fala o concelleiro de Urbanismo dun pexón que se está a redactar. Bueno, nós xa preguntamos en este pleno cal era a fase na que estábamos, en ese pleno non se aclaraba moi ben, pero a propia documentación que hoxe se volve traer a pleno fala de que ese pexón é como se non existira, porque ese documento de inicio que se enviou á Xunta resulta que hai que volver a tramitar outra vez, ou polo menos é o que di a redactora da modificación. Igual está tamén equivocada, pero dío, sí, a ver, nós temos un texto aquí, na páxina 1, na introdución, di, na súa parte final, para non lelo todo xa, debido aos cambios legislativos, o pexón das Pontes deberá reiniciar a súa tramitación. Reiniciar. Por lo tanto, do pexón non temos nada. Nada. 12 anos despois, non temos nada. Nos, no seu momento, preguntábamos pola subvención, agora xa non nos preocupa tanto a subvención, sino que nos preocupa máis cal é o estado real dese pexón, non? Por certo, que se nos dixo aquí que finais de 2017 pois estaría o pexón aprobado, igual que as modificacións urbanísticas. Pois non, xa podemos decir que iso non é así. E despois falase no tema dos lumes, un tema que a nós nos preocupa, sabedes que nós fixemos un seguimento a ese tema, polo mismo de antes, porque a nós, en todo este procedimento, está se nos ocultando información, ou cando menos non se nos está a dar a información que precisamos. O tema dos lumes é curioso, porque o propio documento que hoxe volvemos a traer a pleno, a versión terceira do documento, non sabemos se a xente da cooperativa coñece xa este documento novo, imaginamos que sí, porque tamén ten afeccións para eles, vai a condicionar máis o desenvolvemento que queren facer, sería bon que o coñecera, cando menos. Bueno, pois decíamos que se nos estaba ocultando esta información e neste documento relativo ao tema dos lumes, que nos, hasta onde somos capaces de ler o documento de alcance que emite a Xunta, condiciona a que todo o que aparece no documento se teña que reflexar no documento que se envíe e que se tramite, veremos a ver que pasa. Bueno, pois, referido ao tema dos lumes, o que se entregan é un escrito do alcalde e unha memoria das actividades que ali houbo, desde a cerámica do Carmen e demais, pero é un escrito do alcalde. Curiosamente, pois non aparece ningunha certificación urbanística. Se ora o concelleiro di, se nos vamos ao arquitecto municipal e pedimos unha certificación urbanística, pois vai nos a decir que ali de tema forestal non hai nada, non hai unha protección forestal, é un rústico ordinario e tal. Bueno, pois se o ten tan claro, igual era un bon momento, e está a tempo aínda, para incluílo tamén nese apartado do documento que hoxe va a desaprobar referido ao tema dos lumes. Se é unha certificación urbanística e ten tanto peso, tanta validez, como o concelleiro afirma, pois igual era interesante incluíla. Non nos vai a costar nada, nada. Bueno, por outro lado, fala de que nas alegacións que se presentaron, hasta onde chega o BNG tamén, o documento de alcance que emite a Xunta non é un documento que permita presentar alegacións. É un documento que, en todo caso, condiciona as actuacións posteriores do Concello. Pero de aí a que permita presentar alegacións sería un procedimento novo, ao que nós non chegamos. Claro, di a información que se suministrou que é unha información de tipo estadístico. Bueno, non sei se é de tipo estadístico ou non, pero que sí sabemos é que a información que solicitou o Concello para redactar o plan xeral e que, polo tanto,
Polo tanto, en ese momento, as mesmas persoas que redactaban o plan xeral eran as que estaban co tema tamén da modificación puntual das normas no canle 4, co tema da cooperativa, logo os técnicos, cando menos, deberían de ser conocedores desa situación, pois, como digo, esa información a quen lle enviaron, porque así o solicitou, foi o Concelleiro de Urbanismo. Non? Concretamente, o 9 de abril do 2012, nun documento de saída do Concello 1345, non? Que pon solicitude de documentación Pexón As Pontes de García Rodríguez, dirixido á Consellería de Medio Rural e do Mar, solicita a serie histórica de incendios no Concello das Pontes, a súa localización, o ano e a superficie queimada, non? Entre outros aspectos. 9 de abril de 2012. Bueno, pois o 23 de abril de 2012, nun documento que ten entrada no Concello das Pontes, pois di que toda esa información se lle envía ao propio Concelleiro de Urbanismo ao seu correo electrónico. E a información das superficies queimadas nese Concello nos últimos anos. Fai referencia a que as do ano 2011 serán remetidas con posterioridade cando se pechen todos os expedientes, pero as de 2010 estarían aí incluídas. E a información que se lle envía son fichas como estas, donde aparecen os incendios. E esta é a ficha que lle envían ao Concelleiro de Urbanismo, donde aparecen os 2 incendios que afectan á zona do canle 4 da modificación de normas da cooperativa. E esta información, repito, ten ao Concelleiro de Urbanismo dende o 23 de abril de 2012. 2012. Bueno, non sei se en ese momento houve alegacións. Nos entendemos que non. Igual era un momento para facer alegacións. Pero en ese momento non se fixo nada. Non se fixo nada. Tampouco se fixo nada cando as integrantes da cooperativa no ano 2015, decembro de 2015, compran esa superficie. Nós, polo menos, non temos constancia de que se lles informara de que esa superficie estaba afectada por estes 2 incendios. Polo tanto, tiñan un problema grave, porque, segundo a legislación, non se poderían recalificar nos últimos, cando menos nun período de 30 anos. Nos entendemos que esa información habería que darlla á cooperativa para que tomaran a decisión oportuna. Non? Bueno, xa digo, hasta onde nos chegamos, esa información non se trasladou, nin por parte do Concello, nin por parte tampouco do vendedor, da empresa. Ou, polo menos, así figura no rexistro de compra e venta, nas escrituras de compra-venta que están no expediente desa parcela. En ningún momento se reflicte a situación dos lumes. Non? Bueno, cando menos nos entendemos que esa situación causa, ou pode causar tamén, pois unha situación que, se non imposibilitar, condicionar ao desenvolvemento que se pretende ali. Non? Logo, afecta aos intereses das persoas que están na cooperativa e afecta aos intereses porque o Concello non foi quen de trasladarlles unha información que conocía 3 anos antes. 3 anos antes, desde o 2012 ás do 2015. E o Concello, en esos 3 anos, tampouco fixo nada. E máis, entrega agora, en maio de 2018, unha carta do alcalde dicindo que eso non é así. Iso que fixo o Concello. Pero que, por outro lado, o Concello manda información á Xunta. Por exemplo, no documento de xaneiro de 2017, no primeiro que se enviou, na súa páxina 12, no terceiro parágrafo desa páxina 12, o texto di: actualmente as parcelas están destinadas a usos forestais, con prevalencia de mato e especies madeireiras. Home, igual eso foi o que confundeu en parte a propia Consellería, non? A Subdirección Xeral de Incendios, cando emite o seu informe. Non? Ali teño fichas con incendios. O propio promotor me está dicindo que a parcela é de usos forestais. Bueno, pois, non sei como ve o Concelleiro de Urbanismo ese texto.
Claro, podeme decir que era en xaneiro de 2017, correcto, pero que no documento de maio de 2018 e no que hoxe traedes a pleno, setembro de 2018, na súa páxina 25, tamén nun terceiro parágrafo, di, actualmente, las parcelas están sin cultivar y se observa prevalencia de material y especies arbustivas. Bueno, claro, esto de que quisquillosos estos do BNG, especies arbustivas. Pero que esas especies arbustivas son as que fai referencia á propia técnica, a que redacta este documento, cando di que o dos lumes non ten sentido aplicalo porque ali non hai especies arbustivas. Eso dio noutra páxina do documento. E no documento, repito, na páxina 25, terceiro parágrafo, sí aparecen as especies arbustivas. Home, nós entendemos que, claro, cando as cousas se fan tarde, mal e arrastro, pois, evidentemente, pode haber erros. Nós, no pleno de xullo, decíamos, hai erros importantes. Este temos que reconocer que non conocíamos. Pero sigue habendo erros importantes en todo o procedimento. E nós decíamos que se isto se quere levar adiante, requeriría, cando menos, outro tipo de actuación. E pedíamos, no pleno de xullo, que as cousas se pararan en ese momento, nos xuntáramos e fixéramos as cousas como as hai que facer. En ese momento tomouse a decisión de que non, porque era necesario tirar para adiante, porque era un momento ideal e había o que facer así, porque senón todo iba para atrás. Bueno, non pasaron 2 meses e estamos nun pleno donde, se non se modifican as cousas que estaban feitas, a modificación puntual non iría para adiante. Claro, ahora teremos que pechar os dedos, poñer algunha veliña por aí e esperar que este documento que se envía outra vez a Telecomunicacións a Madrid seña correcto. Porque, de non ser correcto, a modificación non vai ir para adiante. Claro, non sei se alguén supervisou o novo documento. Non sei. Se alguén o fixo, debería de figurar tamén algún informe que nos dixera que hora é correcto. Nós non o vemos tampouco. En calquera caso, seguimos afirmando exactamente o mesmo. Se o Concello de verdad, o Goberno Municipal de verdad, ten a intención de que este proxecto vaya para adiante, debe de cambiar a forma de actuar. Estáse equivocando, estádovos equivocando. Estades levando todo ao límite. Home, tanto é así ese límite que hoxe batimos un novo récord nesta legislatura xa, que é o de celebrar o pleno máis cedo. Tiñamos xa o récord de plenos máis longos, ora temos o pleno máis cedo, non sei se seguiríamos batindo récord nesta legislatura. A nós, pola hora, non hai ningún problema, podría ser ás 8 da mañá, sin ningún problema, non? Pero, dende logo, non é necesario isto, e moito menos cando estades en 9 xustos, cando tedes 11. Sodes 11 concelleiros e concelleiras. Hoxe, volve a faltar o alcalde. Volve a faltar o alcalde. O segundo pleno que temos na tramitación dun expediente, dunhas actuacións que para o grupo de goberno son prioritarias, son importantes, e aválano sin a presencia do alcalde nos 2 plenos que levamos. E aválano con 9 concelleiros, no límite tamén, no límite. Bueno, por certo, entre eles, un concelleiro, que nós xa temos pedido a súa dimisión tamén, que vai ou toma parte nunha tramitación urbanística cando foi sancionado por unha infracción urbanística grave. A nós eso, se o anterior xa non nos parece correcto, isto moito menos tamén, moito menos. Bueno, insistimos, nós creemos que a xente da cooperativa ten todo o dereito de querer facer a actuación que pretende facer. Está recollida na legislación ese procedimento, estáse facendo o procedimento no Concello, pero se este procedimento non chega a bon porto, non van a ter o dereito que lles parece que teñen. E se non chega, non vai a ser porque o BNG non advertiu erros graves dende o principio.
dende o principio. Si seguides insistindo, estamos correndo risco de que este proxecto non vaya para adiante. Insisto, esperemos que este documento que hoxe tredes aquí, o anexo 8, cumpla ahora con todos os requerimentos legais. Porque de non ser así, estamos xa no momento final do trámite da modificación puntual. Sí, bueno, a ver por onde empezo. Erros graves, pois en calquera tramitación urbanística hai erros, uns de máis importancia, outros de menos importancia, pero en calquera caso nosotros non traemos aquí documentos con erros ou eivas que impidan chegar á consecución. Outra cousa é que haiba dificultades, haiba problemas, haiba informes que haiba que subsanar. Eso pasa sempre en toda tramitación urbanística, por moi sinxela que seña. E iso non se pode obviar. Entón, bueno, pois, a diferencia, sí, neste caso a Dirección Xeral de Telecomunicacións, en vez de decir o que hai que subsanar e esperar a aprobación provisional, pide que se faiga xa, non hai ningún problema. Iso é o extraordinario. Desde logo nas numerosas tramitacións administrativas de modificación puntual nunca me pasara, pero bueno, tampouco pasa nada. Se corrige, se aproba, polo menos cos votos deste equipo de goberno, que permiten seguir coa tramitación. Se fora polo apoio de outras forzas políticas, pois a mellor isto xa non estábamos nin aquí. Ainda que despois, por outro lado, se manifieste moita preocupación polos cooperativistas. Tema dos lumes. É certo que eu pido a documentación técnica para elaborar a PEXON, e que teño que pedir eu. Os técnicos do PEXON me din, oye, hai que pedir isto a tales organismos, pum, pum, e se pide. E non me envían, porque pode pensar a xente, decir, joder, vai a deixadez que lle envían ao Concelleiro de Urbanismo esta documentación e non a ve. Hai no que contar todo, Kiko. Esa información, digamos, hai que ter algún tipo de programa específico para poder verlo. Non é que a mí me enviaran as fichas en PDF e non tiña máis que abrilas. Contao todo, sabes que se envía nun formato que se chama Shape, que para programas GIS de información xeográfica, e evidentemente unha información técnica que hai que saber tratar. Un usuario, digamos, con un nivel normal de informática, primeiro xa tens que ter uns programas específicos. Pero bueno, eso é así, é dicir, non é que eu non a vira, que eu non a podía ver, nin a podo ver a día de hoxe, porque non teño programas dese tipo. Pero sí é certo, e además eso tamén non podo acreditar, unha vez que me chega a miña información, reenvíase ao equipo redactor do PEXON, que como ti ben dís na súa fase inicial, promoveron o documento de modificación puntual. E sabendo eso, sabendo que aí había ou que podía haber algún inconveniente, digamos, entenden que non é suficiente como para non levar adiante a modificación puntual. Igual que agora, porque esa información, unha vez que obra no Concello, se urbanísticamente ese lume condicionase a parcela, é dicir, vamos a coller, digamos, o argumentario do bloque de que un lume forestal ou non automáticamente cambia a cualificación urbanística dunha parcela. Eu eso non vexo, porque a potestade urbanística ou a ten o Concello ou a pode ter subsidiariamente a Xunta, ou a Xunta sustituindo directamente o Concello, pero un lume non ten potestade urbanística, nin aquí nin en ningún lado. Entonces, si conocendo os técnicos do Concello, digamos, o arquitecto municipal conocendo esta información, que además para quen é esta información, para que podan traballar con ela e poidan, digamos, asumila nas consecuencias que teña. O equipo promotor inicialmente, o equipo redactor desta modificación puntual tamén conocía a información, e iso é acreditable, porque no momento que a mí me chega o correo, 2 minutos despois xa está enviado a quen corresponde. E entenden que iso non é así, que digamos que esa información non afecta a esta modificación puntual, ou polo menos non impide, se os técnicos que saben destos así o din, pois evidentemente hai que tirar para adiante. Tamén podían decir, pois oye, pois con este problema non se pode tirar para adiante, e non dixeron en ningún momento, nin o arquitecto municipal, que podría informar dicindo, pois isto é un suelo rústico ordinario, está afectado sectorialmente por unha infraestructura que abre ante Ortigueira e patrimonialmente por unha mámoa. Tamén tería que indicar e está afectado por un lume que se produxo no ano 2012. Eso non é así.
E a nivel urbanístico estarás de acordo comigo que o que vale é o que os técnicos, neste caso, o arquitecto informe e o equipo redactor, pois poña ali sabendo, tendo toda a información. Entón, a partir de aí, sabemos, e os cooperativistas saben, que hai un informe e houve un lume aí, pero que eso non invalida a parcela. Non invalida a parcela porque parten dunha concepción errónea. Eso nin é, nin foi, nin será probablemente un terreno forestal, porque hai que ver onde está ubicado. Parece que estamos falando dun terreno que está ubicado nas Fragas de Eume ou na Fraga de Dona Rita. Isto está onde está. Está perfectamente, un terreno que está perfectamente segregado por infraestructuras, está en contacto co núcleo urbano e forma parte da trama urbana. Non hai máis que ver unha foto aérea, que isto non está, non sei, no Caxado, non está nas Fragas do Eume, está aquí no pobo, está pegado ao pobo, en contacto co solo urbano e non ten ninguna afección forestal, non porque o diga eu, sino porque o diga un certificado urbanístico que podes pedir ti hoxe mesmo sobre esa parcela, vai decir o mismo que decía no 2007, vai decir o mismo que decía no 2013, vai decir o mismo que di hoxe. É un suelo rústico ordinario afectado por unha infraestructura e afectado por patrimonio, pero que non invalida ese suelo rústico ordinario para unha transformación urbanística e convertilo en urbanizable. E iso é así. Outra cousa é o que podíamos pensar. Dis que aquí o único que se fixo foi unha carta do alcalde contra, digamos, o informe da Dirección Xeral de Política Forestal. Non se fixo só unha carta do alcalde. Esa carta, que non é unha carta, son unhas alegacións, que non tocaba nese momento, da igual. É mellor que nos diferentes organismos que tanto en urbanismo como en medio rural conozan o que ali había, por se acaso, para evitar reiteracións de informes que baixo o punto de vista deste equipo de goberno e baixo o punto de vista dos técnicos municipais é erróneo, porque aquilo non é un solo forestal e un incendio non o convierte en forestal. Entón, que é o que fai o alcalde? Evidentemente, por redactar unhas alegacións fundamentadas, non é unha carta en si mesma, e que vai acompañada dos permisos de industria da telleira que houve ali. Vai acompañada dos documentos de compra da telleira por parte de Endesa. Vai acompañada dun certificado do director xeral da mina onde indica que lo foi unha mina hasta o ano 2017. Por lo tanto, non é unha carta do alcalde, é unha carta do alcalde documentada, onde se acredita perfectamente que nos últimos 70 anos ese suelo, esa parcela, non foi forestal na vida. Entón, para evidenciarlle a quen corresponda que se equivocou no informe. Porque recordemos que hai dos informes de medio rural, diferentes organismos, un que di que a parcela é viable e outro que non. E o por que non sabémoslo todos. É dicir, seguir incidindo ou poñendo o foco nese tema, o mellor non sei se para que saia na prensa e o funcionario que teña ahora que volver, porque van ter que volver a informar, o pense e diga, non vou corrixir o erro, que o faigan os tribunales. E se o teñen que facer os tribunales, pois tamén o farán, porque nosotros temos claro que aquí a Xunta neso se equivoca. E creo que naide dos que estamos aquí sentados pensa ou asume que ese suelo, que esa parcela é ou foi forestal. Creo que calquer pontés, calquera dos que estamos aquí sentados, non pode dicir en un momento, non, que había aquilo era un bosque, era unha fraga, non. Todos sabemos o que ali había. Por lo tanto, seguir incidindo. Ese informe existe, pero alguén dos que estamos aquí sentados duda ou ten dudas sobre se aquilo era forestal ou non? Evidentemente non. Calquera pontés sabe que ali nos últimos 70 anos non tuvo nin uso nin categoría de forestal. Por lo tanto, xa digo, un lume non cambia a categoría urbanística dun suelo. Por lo tanto, un tema que se ten que resolver sí ou sí. Si a Xunta quere persistir no error, que entendemos que non, porque nosotros, xa digo, nos reunimos tanto coa Dirección Xeral de Política Forestal, nos reunimos en Monelo, nos reunimos coa Directora Xeral de Urbanismo, e todo o mundo entende o erro. Outra cousa que ahora hai que plasmalo. Entonces, o que non me gustaría pensar é que por insistir nese tema, pois o que teña que plasmalo, o que teña que corrixir o erro, pois o pense dúas veces, sería penoso. Pero en calquera caso, aínda que así fora, desde logo este Concello non vai asumir eso, porque non asume ahora. É dicir, si desde o minuto 1 a nosotros se nos di por parte do arquitecto municipal ou por parte dos redactores, oye, que aquí non se pode, que vamos nosotros directamente a engañar ou a animar a unhos promotores, neste caso en forma de cooperativa, para que leven adiante un proxecto que non vai poder salir. Eso non cree naide, Kiko. Eso non cree naide, evidentemente. Depois falas de outras cousas, seguramente se me van a olvidar moitas.
dis que dos suelos urbanizables, ti polo menos xa non vas tan lonxe como outra xente que di que o Concello transformou en rústicos urbanizables, pero dis ao mesmo tempo que o Concello podía telos desenvolvido ou aprobado o pexón para que se poidera, para que eso non fora así. Tes razón, claro que sí, pero non che vou contar a ti o complicado que levar un pexón para adiante, e sobre todo é un traballo que hai que facer ben para, digamos, para que seña a gusto da maioría, para evitar incomodidades ou problemas, que se trata, cando faz un traballo, facelo o mellor posible para que unha maioría de veciños estén de acordo con el. Vosotros tamén tratastes de levar un pexón adiante e chegou un momento que non pudestes chegar máis alá polo que fora e quedou aí. Nosotros estamos na mesma, tamén estamos nun procedimento, nun proceso longo. Ti dis que digamos que o pexón que levamos feito non vale para nada e que hai que volver a empezar. Non é certo, evidentemente hai cambios legislativos e hai que adaptar a documentación aos cambios legislativos, non vai máis alá. En calquera caso, nosotros sí que, polo menos eu, e me consta que os meus compañeros de equipo de goberno, temos o empeño de levar o pexón a bon término e entendemos, evidentemente, estamos xa nunha fase final dunha legislatura que ahora está a cousa complicada, pero se nosotros temos a confianza dos veciños, evidentemente que vamos sacar adiante. E, de feito, unha das cousas que faremos nas vindeiras semanas é facer, cando menos público, o traballo de deseño do pexón para que os veciños poidan opinar e aportar o que necesiten, como fixemos sempre. Sempre fomos dándolle moita transparencia, moitos talleres de participación para que os veciños poden aportar todo o que sea posible e as alegacións, digamos, se faigan antes, para que así, chegado o momento da aprobación inicial, seña un documento de consenso. E iso vai ser así. Nosotros non vamos a deixar no caixón, digamos, o documento, sino que vamos a seguir traballando nel, como levamos facendo nestes anos, e tratar de leválo adiante con o máximo consenso posible. Nese sentido, os veciños teñen que estar tranquilos, e o que verán os veciños, como dixemos sempre, evidentemente, a lei do solo do ano 16 convertiu os suelos urbanizables non delimitados en rústicos, pero nosotros, nas diferentes reunións e talleres de participación que se fixeron, máis ou menos xa cada zona saben ou cales serán as intencións. E o que está claro é que nosotros vamos a seguir traballando neses urbanizables porque entendemos que para o futuro do pobo son necesarios. Ben, procedemos á votación. Tócanos, non? Home, Kiko, xa dixeche todo o que tiñas que dicir. Home, a ver, estáme contestando o concellero, creo que teño dereito a réplica, creo. Vale, vouche dar a réplica, pero non para votar outros 25 minutos. Claro, di o que teñas que decir, che contesta e rematamos, sí? Bueno, pois vou decir o que teñamos que decir, como facemos sempre. Primeiro, que non che preocupe o que diga o BNG na prensa, porque como ti ben sabes, e además eres moi conocedor delo tamén, nós na prensa non saímos. Nós na prensa non saímos. O porqué, sabémolo, non? Non podemos demostrar tampouco, non? Pero nós na prensa non saímos. Mandamos documentación, pero noticias nosas nunca saen. Nós non vamos a ter nunca, desde que gobernades vos, polo menos, pois a posibilidade de salir con un titular como este, non? Ou nunha fotografía como este, aínda que o facemos. Aínda que o facemos. Pero non temos esa ocasión. O porqué non che vou explicar, que creo que ben o sabes. E sobre todo ti que eres o concelleiro de Facenda. Debes de saber o que se gasta e o non se gasta e onde se gasta. O sea que, por eso, non te preocupes, non? Por certo, nós non abrimos este debate. Nós viñamos aquí a falar do punto que falaba do anexo 8. Ti fuches o que empezaches con un argumentario distinto ao do anexo 8 e nós o que facemos é entrar en ese debate porque é a nosa responsabilidade, non? Evidentemente, non? Dis, non traemos documentos con erros graves. Coño, estamos nun pleno para rectificar un erro moi grave. Un erro tan grave que se esta documentación fose como estaba no mes de maio, repito, a modificación puntual non iría para diante. E non dio BNG, dio informe de telecomunicacións. Non creo que sexa necesario leelo, pono claramente. Se isto non se corrixe, o informe será desfavorable e a modificación puntual non irá para diante. Logo, se vos non traedes documentos con erros graves, que nos trae? Que nos trae aquí, non? O argumentario do BNG nos lumes, mentira.
O BNG o que fai é coller os informes que emite a Xunta. O BNG non é quen di se ali o volume non é volume, se aquelo é forestal ou non é forestal. Non, non. O BNG o único que fai é coller a información que vos trasladades e que traslada a Xunta. Nada máis. Logo, non é un argumentario do BNG. O BNG, en todo caso, o que está poñendo en riba da mesa é as dificultades que se poden dar. Como se estaba dando esta de telecomunicacións, e a nós, xa digo, pasousenos desapercibida. E a vos vexo que tamén, non? Nos queremos poñer os problemas en riba da mesa para darlle solución antes de que deixen de ser problemas porque xa non vamos a ter tramitación. Iso é o que queremos facer, non? Claro, volve a insistir na carta do alcalde. Bueno, parece moi ben a carta do alcalde, pero, repito, certificación urbanística ve algunha? No. E ti acabas de decir que sería un dato importante porque diría que iso non é zona forestal. Rústico de protección ordinaria. Bueno, pois se consideras que iso é importante, debería de figurar. Non figura. Figura a carta do alcalde, a carta do director da mina, vale, pero faltaría información. Ti mesmo estás reconocendo. E máis, acabas de dar outro dato máis. Todos os informes técnicos que tiñamos desde abril de 2012 dinos que aí non hai ningún problema co tema dos lumes. E esos informes onde están? Nós nos vemos tampouco neste documento. E si serían importantes aportalos, non? Porque son argumentos favorables a que esa limitación, esa condición, que por outro lado na pon o BNG, pono o documento de alcance da Xunta. Un documento de alcance que di que todo contemplado nel é condicionante, limitante, para o documento que queira tramitar o Concello. E iso non di o BNG. Dio a Xunta. Ora, vosotros entendedes que o estades facendo correctamente? Bueno, tirade. En todo caso, a nós no tema dos lumes, o que nos preocupa é vos, como Concello e conocedor de que ali había lumes, dame igual o ficheiro en que che mandaran. Porque ti cos técnicos falas, ou debes de falar, e máis cos do plan xeral. E cando os do plan xeral viron ese tema, bueno, que falaron contigo é evidente. Tiveron que decir, porque ti tes toda esa información e acabas de decir que os técnicos che dixeron que non había ningún problema. Ben, ti esa información trasladacha aos cooperativistas. Os cooperativistas, cando mercaron o terreo en 2015, eran coñecedores desa situación. Esa é a nosa pregunta, nada máis. Despois, que diga a Xunta o que queira decir. A túa contestación aí é un sí ou non. O Concello trasladou esa información aos cooperativistas antes de que compraran o terreo. Esa é a pregunta que fai o BNG. O Pexón, claro que sabemos o traballo que dá. Tamén sabemos o traballo que dá desenvolver os urbanizables, pero nós, cando menos, intentámolo. Intentámolo, podenche dicir nos chaos. Chegamos a redactar documentación, tivemos moitas reunións, moito traballo aí. Intentámolo. Cando menos. Despois a decisión de non ir para adiante, como se lles plantexaba, foi a dos propietarios. Despois hubo algunha outra iniciativa, posterior xa ao BNG, que non sabemos por que non foi adiante. Eso saberédelo vos, non? Ahora ben, nós non decimos que o que ten feito SOE sobre o plan xeral non vaya. Naide dixo eso. Nós o único que leímos é o que aparece neste documento que hoxe vades a volver a enviar para a súa aprobación. O que estamos dicindo é o que di o documento. O Pexón ten que volver a reiniciar a súa tramitación. Tal e como está ou non, hai que adaptalo ao 2016, a nova legislación. Vale, moi ben. Logo, algo hai que cambiar. Pero, bueno, hai que volver a iniciar a súa tramitación. O cal tampouco é tan complicado, non? Porque non pasache desde a primeira etapa. Das 6 ou 7 que hai, non pasache desde a primeira, en 12 anos. En 12 anos. Vale? Logo, sí, debe de ser complicado. Non? Dis, bueno, é máis, é que agora vamos a poñer aí toda a información dese documento para que a xente a vexa, porque tal. Coño, agora, cando enviache desa Xunta? Kiko, vai rematando, porque Sí, estás volvendo sobre o mismo que xa comentaxe antes. Cando enviaches a Xunta, Toni? Hasta onde nos chegamos, e porque o pon tamén esta documentación, o documento de inicio foi enviado á Consellería o 25 de abril de 2013. 2013. Logo vos tedes a documentación elaborada dende o 2013 e agora, no 2018, vades a facer unha exposición.
Seguro que con moitas luces, tamén, non? Seguro. Pero, bueno, non foi sin tempo, Agora vamos a facer. Agora vamos a facer. Debería estar feita antes, e igual esas dúbidas que se sembran por aí, de que pasa cos urbanizables ou non, que, por certo, ti tamén acabas de coller aí un compromiso interesante, é dicir, nós esos urbanizables vámonos a manter. Moi ben, queda grabado perfectamente, non? Mira, insistimos, contéstame esa pregunta. Diches de información á xente da cooperativa sobre esa situación dos lumes antes de que compraran o terreno? Cando ou calquera persona particular, promotor, neste caso unha cooperativa, quere facer algo nun ámbito, nun terreno, nunha parcela, que é o que fai? O que facemos todos? Pois solicitar un certificado urbanístico. Ese certificado urbanístico, no 2007, no 2012, no 2018, sobre a parcela en cuestión, que di? O que diría? E non pedir hoxe por outro máis, para que, a ver, non vai a ser o demo que cambiara, pero xa che digo, ese certificado urbanístico, que é o que vale para tramitar ou promover calquer tipo de actuación urbanística, vai a decir no 2007, no 12, no 18 exactamente o mismo, suelo rústico de protección ordinaria, con unha afección sectorial na variante ortigueira e unha afección patrimonial por unha mámoa. Eso é o que vai decir. Eso é o que vai decir. Entonces, fora deso, a nivel urbanístico, o resto non afecta ou non debería de afectar, me explico, salvo por erro ou omisión, porque o que vale é a cualificación urbanística que di o arquitecto municipal, non, que certifica. E se hai calquera afección de outro tipo, tena que poñer nese certificado. E se non aparece nese certificado non existe, ou non deberá existir, porque senón o normal é que, cando hai unha afección é obligatorio poñelo. Entonces, se non aparece aí, o resto é falar por falar. E diste, con respecto ao tema do Pexón, que se enviou no 2013 que non se transmite aos veciños, ou que se vai enseñar esa información aos veciños. Non, Kiko, non me entendiches. Ahora vamos un paso máis alá. Dicir, ahora o que se lle vai trasladar aos veciños é unha proposta de ordenación urbanística, para que os veciños opinen, falen, debatan, propoñan, pero xa acabada. A partir de aí, evidentemente, é unha mera proposta que tamén conterá erros, conterá cousas, fallos, pero ao final o que se trata é de que todo o mundo a vexa, a debata, se informe e a partir de aí opine. E recollida toda esa información, aí se elabora o documento para a aprobación inicial. Que o que, baixo o meu punto de vista, se gana? Hai xente que me di que así se perde, ou técnicos que me din que así se perde tempo. Eu sempre digo que non, porque se directamente se trae unha proposta do Concello ao Salón de Plenos, a aprobamos e despois sabemos que hai un período de alegacións. Pero entonces, se non houbo debate previo, se os veciños non a viron, non a consultaron e non opinaron, pois o mellor, como é normal, en calquera Pexón, pode haber 400 alegacións ou 4.000. Pero se fai o traballo previo, que leva uns meses, cando chega o documento de consenso aquí ao Pleno, pois ao final haberá 100 alegacións. E iso non é non só non perder tempo, sino que é gañalo. E, ademais, nestes temas é moi importante que a xente opine con carácter previo, porque así se chega a un documento de consenso que será máis fácil de levar adiante. Pero, a ver, sí ou non? Acabouse, Kiko, xa está respostado. Procedemos á votación. Dixeche a xente de cooperativa toma dos antes de comprar o terreno. Terei que ver as actas das reunións. Me imagino que en algún momento se falou. Eu non che podo decir se se dixo explícitamente nunha reunión formal ou non nunha reunión informal. Evidentemente, era unha cuestión que os técnicos sabían. E se os técnicos, porque tú, como ben dís, a información técnica está no Concello. Se esa información ten algunha afección, algunha repercusión sobre a parcela, coño, ti pides un certificado urbanístico, se ten unha afección urbanística, terá que aparecer ali, digo eu.
Ou é que me estás dicindo que os técnicos municipais se certifican en falso? Ou é que os técnicos redactores do PEXON inicialmente, que tamén traballaron na documentación técnica da cooperativa, non sabían, e non saben que trascendencia urbanística ten eso. E, sin embargo, calan a boca, Kiko, pero estamos de broma, o que? Preguntando se calaches a boca a ti, non os técnicos. Procedemos á votación. Votos a favor da aprobación da modificación da memoria do anexo 8 do texto. Votos a favor? En contra? Abstencións? Ben, moitas gracias a todos.